sanitaria e nos recortes. O Hospital de Monforte, como saben todos os grupos, ou deberían ser conscientes, ten un grave problema en canto á falta de especialistas. Isto abordarémolo noutra iniciativa específica, pero é que consideramos que tamén é urxente reparar deficiencias en instalacións e mobiliario, deficiencias no material de uso sanitario e resolver, por suposto, as necesidades de aumentar o persoal non facultativo. Todas estas cuestións teñen que ver coa perda de capacidade de xestión da área sanitaria, que agora se quere converter en distrito. O afastamento da xestión a Lugo conlevou o aumento de derivacións de pacientes con intervencións cirúrxicas que se poderían ter atendido en Monforte, aumentou as listas da garda, as reais, en determinadas especialidades e deteriorou o servizo de mantemento totalmente dependente de Lugo para calquera arranxo. É moi significativo escoitarlles dicir ao persoal de Monforte que ata para cambiar unha lámpada pois hai que chamar a Lugo. Temos todos os grupos da Cámara a oportunidade de comprometérmonos coas necesidades reais do Hospital de Monforte e non só vender fume, falo de vender fume en canto a material, porque, por exemplo, a Xunta mudou cadeiras das salas de espera do hospital en lugar de afrontar as necesidades máis urxentes. Como saben, o Hospital de Monforte é referencia para unha poboación dunhas 40.000 persoas, unha poboación cada vez máis envellecida. Isto supón que aumentan determinadas patoloxías, que aumenta o número de pacientes con mobilidade reducida, que é algo que consecuentemente aumenta as necesidades de esforzo do persoal. Así mesmo, é aínda máis grave a falta de adecuación de todo o hospital ás necesidades de mobilidade destes pacientes. Continúa pendente no hospital a reforma de determinadas duchas, de parte dos cuartos de baño das habitacións de hospitalización. Isto dificulta a mobilidade de pacientes, pero tamén dificulta, por suposto, o traballo do persoal con estes pacientes. Continúa a persistencia de mobiliario antigo e obsoleto, aínda quedan habitacións con cadeiras e mesillas rotas, ten estado en servizo habitacións con mesillas totalmente deterioradas, son os sillóns moi incómodos, armarios armatoste. Non se trata só dunha cuestión estética, trátase tamén do confort das persoas usuarias, desa tan manida humanización. Vostedes, o Partido Popular, trouxeron unha proposición non de lei para fomentar a humanización no sistema sanitario. Pois humanización é tamén o confort das persoas usuarias, pero é que tamén este mobiliario deteriorado tamén aumenta as necesidades de esforzo do propio persoal, porque por iso consideramos que esta situación non pode alongarse máis, hai que sustituir todo o mobiliario deteriorado. Tamén é certo que nas plantas de traumatoloxía e cirurxía xa se substituíron os vellos armarios por uns novos de tabuleiros, pero neste punto preguntámonos si era necesario facer si sería necesario ter feito esta substitución por parte dunha empresa cando, tendo capacidade de xestión na área, tendo como antes praza de carpintería fixa, quizáis se poideran ter realizado por parte de persoal do propio hospital. Entón, isto ven a conto porque é unha reflexión de que a centralización serviu, a centralización da xestión, para amortizar prazas. Outra cuestión tamén que é preciso resolver é mudar todas as ventas simples, as de todo o hospital, para mellorar a eficiencia enerxética. Isto podemos comprobalo nunha visita que realizamos as dúas deputadas desta comisión o ano pasado ao hospital, pero é que tamén se pode comprobar con pasar unha noite en algunha habitación do hospital con venta simple. Lembramos que no verán de 2015 se pechara a planta de medicina interna alegando que había que mudar e había que acometer esta reforma de poñer doble ventá, pero finalmente non se fixo. Sinalou a CIGA do propio hospital que era porque non deu autorización Lugo. E, ademais, a Xunta de Persoal, esta outra cuestión que traemos, trasladounos a preocupación polo estado estrutural da fachada, da que se chegara a facer un estudo. Nos preguntamos a Xunta por esta situación, pero non coñecemos dito estudo nin a situación da fachada. E tamén, como noutros hospitais, as fortes chuvias do pasado ano, do pasado decembro, provocaron a aparición de goteiras en determinadas zonas e o Sergas respondeunos que dita auga procedía dunha das terrazas, co cal tamén compre que a Xunta aclare. Así tamén yo temos trasladado mediante pregunta se a terraza ten problema estrutural, se arranxaron todos os problemas de canalóns que habían mal colocados, e por iso propoñemos na nosa proposición que se acometan todas as reformas estruturais que señan necesarias. Ben, en canto a material de uso sanitario, tennos trasladado a Xunta de Persoal que dende que se centralizaron as compras, isto non só sucede no Hospital de Monforte, o material é de peor calidade. Non é de recibo que algo tan fundamental como os propios guantes rachen con frecuencia, de xeito que nos comentaba a Xunta de Persoal, cando antes se usaba un par, agora se usan 3.
que aforro será ese, non por outra parte. Isto compromete a seguridade de persoal e pacientes, e o material, por certo, pois aínda peor na atención primaria. Pero isto que sucede cos guantes sucede con vendas, gasas, calzas de quirófano, batas, de pañais, só hai de talla L, para conseguir outras tallas hai que facer unha petición expresa, isto pois non é de recibo, estamos nunha precariedade total, case nunha enxeñería dos recortes. Pero está tamén o problema que engadimos nunha autoemenda, pero que xa temos presentado como proposición non de lei e que vostedes, o Partido Popular, ten rexeitado nesta mesma comisión, é a necesidade de reforzar o persoal non facultativo. Tense trasladado xa a este Parlamento por distintos grupos, pois que o persoal da planta de especialidades en medicina interna ten denunciado a sobrecarga de traballo, tendo que priorizar tarefas, deixarse en realizar todas as que lles corresponderían. Por exemplo, sinalan especificamente non poder levantar ás veces pacientes encamados durante a mañá, o que aumenta risco pois de aparición de úlceras por presión, o que retrasa, por suposto, a súa recuperación, e que só hai 2 auxiliares en quenda de mañá e un auxiliar e unha enfermeira para a noite, con 28 camas por planta, ademais só un celador. Dende a dirección, o que intentan facer, como nos trasladou a Xunta de Persoal, é resolver a situación con algún contrato puntual, con reforzos de persoal de outros servizos, mesmo de quirófano, mesmo se ten recorrido a persoal de quirófano, que son reforzos puntuais que o que veñen a demostrar é que o servizo é estruturalmente precario. E, ademais, isto é unha novidade, estas 2 novidades a respecto do que temos presentado xa neste Parlamento, que a Subdirección de Enfermería veu de cambiar unilateralmente os turnos da maior parte do persoal do hospital sen negociación cos sindicatos nin co persoal, como ten denunciado a CIGA, e o cambio fíxose teóricamente segundo un informe de 3 auditorías, que, por certo, estas auditorías recoñecen tamén que é preciso ter unha UCI no hospital. Como sinala a CIGA, a subdirectora de Enfermería recoñeceu nunha reunión coa Xunta de Persoal o déficit de profesionais do Hospital Comarcal de Monforte. Isto recoñeceuno a propia dirección do hospital. Segundo ela, faltan para o bo funcionamento do hospital 26 enfermeiras e 6 auxiliares, e nin sequera é capaz de reforzar as plantas os días que están desbordadas. Este é o documento interno que amosa que a propia dirección do hospital recoñece que é necesaria o aumento de persoal non facultativo. Por iso presentamos unha emenda na que pedimos que canto menos recollan as demandas da propia dirección do hospital e aumenten canto menos nos servizos de hospitalización, de ADO ou de partos este persoal. Porque recordamos que o servizo de hospitalización a domicilio, que foi unha das grandes ventas que fixo o Partido Popular de mellora da atención sanitaria na comarca, é deficitario porque non está suficientemente implantado, só hai un médico e 2 enfermeiras, só se cubre pola mañá en un radio de uns 20-25 kilómetros do hospital. Así pois, con esta proposición de lei teñen unha oportunidade máis de comprometerse realmente co Hospital de Monforte. Xa teñen votado en contra unha proposición non de lei deste mesmo grupo que defendía o aumento das necesidades de persoal. Agora, tendo en conta tamén que a propia dirección do hospital recoñece estas necesidades, pois teremos a oportunidade de votar a favor de unha implicación real co Hospital de Monforte e non só de pantalla. Porque as necesidades do persoal son patentes e están admitidas, xa digo, pola propia dirección. A diferencia do Conselleiro de Sanidade, que dixo en pleno, penso que foi en decembro, que o hospital conta cun cadro de persoal axeitado ás necesidades. Pois ben, isto desmóntase coas propias auditorías citadas, que demostran, como dixen, que faría falta unha UCI, que compre canto menos unha praza máis de celador no turno de noite, que se precisan máis médicos ou médicas de urxencias, debido á falta de persoal, pois excédese a xornada ordinaria. Demostran tamén estas auditorías que non hai persoal sanitario para a zona de críticos e tamén, por certo, que o 55% dos contratos efectuados son dun só día de duración. Así pois, o plan de estabilidade anunciado pola Consellería non se deixa notar como se ve no Hospital de Monforte, como xa ten denunciado este mesmo grupo, para todos os hospitais de Galicia, por suposto. De ditas auditorías, a dirección do hospital polo tanto, só recolleu a recomendación de cambiar os turnos sen consenso, o que parece un escándalo e casi parece unha represalia pola movilización do persoal. O que afirma a Consellería de Sanidade de que as demandas de necesidades de persoal son, e cito textualmente nunha resposta en Marea, analizadas e tratadas no momento en que se reciben en cada centro, tanto cos propios traballadores como cos órganos de participación, pois demóstrase que é falso, demóstrase que é unha mentira. Así pois, por todo isto defendemos tamén a recuperación das áreas sanitarias con capacidade
capacidade de xestión, porque todas estas necesidades que vimos de expoñer, así como tamén a falta de especialistas que trataremos noutra proposta específica, teñen que ver pois coa perda de capacidade de xestión, de orzamento, ca dependencia de Lugo, porque dende a creación de AOXI é evidente que a dirección meramente executiva que hai no Hospital de Monforte se convertiu simplemente nun muro de contención das demandas sociais e das demandas do propio persoal, e como xa ten denunciado en Marea no pasado pleno, e como di o Consello de Contas, isto non supuxo un aforro este tipo de xerencias, ao contrario.